Bueno, seguimos falando de carne e de carne de calidade, porque aí o vedes a este coñecido chef, a David Muñoz, apeteceulle facer unhas hamburguesas nin máis nin menos que de entrecosto de rubia galega. Claro que el fixo todo o proceso, gravouno e decidiuse subir este vídeo nas redes sociais e formouse a polémica. Empiezo con entrecot de vaca rubia gallega, lo pico en la picadora, paso el foie por leche durante unas horas para quitarle la sangre, marco el bacon a la brasa, bien marcadito, que le dé bien la llama, luego pongo las hamburguesas de entrecot de vaca rubia gallega, me gusta que le dé bien la llama y que se tueste por fuera y que tenga ese perfume ahumado de las brasas. Quieto parado, que os galegos, se falamos de carne, algo temos que dicir, En este caso, o meu tocayo, o Zasca, monumental, chegoulle desde Ribadavia. E dallo Manuel, carniceiro de 28 anos, viu o vídeo de David Muñoz falando do entrecot de rubia galega, e di Manu, bueno, rubia galega non sei se é ou non lle podo preguntar ao becerro, pero sí que sei que non está falando de entrecot. Manuel contestoulle a David Muñoz e a súa contestación xa se está facendo viral. A ver, moi boas, eres Manuel, ou? Aí, home, por favor, creo que se che viralizou moito un vídeo aí meténdolle caña a un dos mellores chefs do mundo. Sí, foi un vídeo que, bueno, non esperaba a repercusión que tuvo. Eu só quería enseñar ao meu negocio, a carne, e como funciona o mundo da carnicería. Se non che importa, vou pa aí detrás do mostrador, así vexo mellor o teu negocio. Perfecto, pasa toda a tua casa, está. Vimos logo. Pois mira, eu estaba na casa, pois mirando Instagram como facemos todos, e vin un vídeo onde pois David Muñoz facía unha hamburguesa. E xusto vin un momento onde dixen, pero si iso é un nervio. E acaba de decir entrecot. O vídeo xa levaba 2 semanas subido. E un día non tiña que gravar e dixen, va, vou comentar. E foi. Eso no es entrecot, eso es llana o cañón. Uno de dos, o te lo metió el carnicero o nos la estás metiendo nosotros. Con entrecot de vaca rubia gallega. Entrecot e rubia galega. Rubia galega era? Pois non o sei, a verdad non lle preguntei ao becerro. Pero eso digo cheo que o último pedazo do vídeo ya era llana, non era entrecot. Os outros non se vía claro, pero o último non era. Ahora vamos a explicarlo para que lle quede todo o mundo claro. Entón, cortamos a metá e aquí é onde ven o negocio do vídeo. Entrecot é unha peza que non ten nervio. O sea, é unha peza limpa, pode ter unha capiña de grasa, pero o que nunca vai ter é nervio. Ahora ben, a outra peza que podería ser é a llana. Eu penso que esa é a línea que denota que non é o entrecot, porque nunca isto vai ter un nervio. Pode ter grasa, pero nunca nervio. Son dos mundos de pezas para errar nunha cousa tan sinxela. Esta oscila de os 22 aos 28 e a llana pois pode andar sobre entre 16 e 18. Sí que vou defender unha cousa que polo menos a llana para hamburguesa sale buenísima. Mellor que o entrecot. Se usaban as abuelas é por algo. Neste vídeo que vimos falar contigo, visualizacións en Instagram máis de 500.000, En TikTok tamén cerca lla anda. Cerca lla anda. Foi a verdad que tuvo moita repercusión. A xente sigue vindo, saluda, neno, veño de Crecente, veño de Mondariz, veño de Bueu, chegaron a vir. Unha díxome, veño de Canarias, porque che vino TikTok e díxene. Pero Saiu un pouco caro facer a compra, Pero nunca es caro se la carne es buena. O sea, esto non hai problema. E tivemos resposta xa de David Muñoz ou ainda non? Nada, ni la tenemos ni la esperamos. Es un hombre moi ocupado. Esto foi un erro que hubo, unha circunstancia. Ese hai resposta, nos respondemos outra vez, que non hai problema. Un saludo, David.